Bueno, moi bons días a todos, moitas gracias. Comenzamos o pleno extraordinario. Debe disculpar a Alfonso Rea, concelleiro de Servicio do Goberno, que está ausente neste momento. Está pasando os días de clase, lle fai falta. Eu creo que é o maior da corporación, non foi o que... Entón non está hoxe, vale? Entonces, o primeiro punto é a proposta da alcaldía para a aprobación do proxecto refundido das obras de adecuación de edificio para Centro Sociocultural Casa Priorato, redactado en febreiro de 2019. Sí, señor secretario. En data 14 de febrero de 2019, mediante a resolución da alcaldía, acordouse de existir o procedimento para a contratación das obras de adecuación de edificio para Centro Sociocultural Casa Priorato, que se atopaba en fase de licitación a vista do informe técnico asignado polo relator do proxecto, don Mariano Vázquez Iglesias, que a continuación se transcribe. A naturaleza dela, que se trataba dunha discordancia entre os números que forman parte dos capítulos de medición, capítulo 7, carpintería, ao non corresponderse coa suma dos parciales, co resultado total. Ao afectar a distribución económica do presupuesto do OBE, entendemos que obriga a emenda do procedimento de licitación aberta. Dado que na resolución da alcaldía de 14 de febrero designada acordades, además, incoar de sitio inmediato un novo procedimento de licitación de obras referidas unha vez sexa aprobado o proxecto refundido, polo que se propone a organización a aprobación do proxecto refundido das obras de adecuación do edificio para Centro Sociocultural Priorato, redactado en febreiro por don Mariano Vázquez Iglesias. Este punto, al nos ir a comisión, tiene que ser ratificada la inclusión de los del día. Moitas gracias, señor secretario. Entonces, ratificamos a inclusión no orden do día. Vamos a... Queredes dicir alguma cousa ou algo? Vamos á votación, entonces. Votos a favor? Votos en contra? Perdón? Vamos a votar a favor. Para ausente, dices. Como? Para inclusión, sí. Non somos 12, non? No, 11. No, porque aquí tamén votou. Tú tamén votaste a favor. Sí, creo, Vale. 12, entonces, votos en contra, abstencións, 4. Moi ben, moitas gracias. Entón, sigue o debate do punto, ahora, verdad? Señora Deza, explica algo usted? Sí. Bo día a todas e a todos. Bueno, como ben acaba de comentar na exposición previa ao secretario do Concello, trátase dun... Bueno, como xa saben vostedes, este proxecto xa veu a aprobación do Pleno. O que pasa que, bueno, no procedimento da tramitación da licitación comprobouse que había un erro nunha das medicións, en particular no apartado da carpintería, no punto número 7, que como acaba de dicir o secretario da corporación. Como hubo este erro, hai que volver a... Bueno, tuvo que rectificarse o proxecto nese punto, fíxose un novo refundido do proxecto por parte do técnico asinante, técnico externo, e se traerse novamente a aprobación a este pleno e teñe que volverse a licitar e publicar no perfil do contratante para a súa aplicación. Moitas gracias, señora Deza. Señora Rodríguez. Señora Gis. Sí, yo repetir lo que dije muchas veces, que bueno, cuando hay un error como este, pues hay que corregirlo, me parece bien, pero que haya que hacer un pleno extraordinario para todos los puntos de aquí, lo único
Señora González. Hola, buenos días a todos y a todas. Nuevamente venimos aquí para subsanar un error del gobierno y además sin comisión previa. O sea, nosotros venimos aquí y las explicaciones que ha dado ahora mismo la señora Deza, pues no las sabíamos, evidentemente, porque no somos adivinos. Yo en un momento dado también le pregunté quién era el técnico externo que redactó este proyecto. No se me contestó, ahora lo voy a hacer y la verdad es que es una vergüenza que día tras día tengamos que subsanar errores de este gobierno. Muchas gracias. Gracias, señora González. Señor Otero. Sí, simplemente aclarar que nos tenemos una inclusión do punto na rodoría, que é unha cuestión de non estar dictaminado previamente, en todo caso é un erro que se produce e é subsanable, por tanto vamos a subsanar. Moitas gracias, señor Otero. Señora Deza, se quere? No, eu creo que non solamente... señora... Sí, señor Peter. Aproveitando este pleno, bueno, todos cometemos erros e os técnicos tamén nos cometen. E eu son o primeiro que comete erros todos os días e quería aproveitar esta sesión para pedir disculpas a Coral González Zaba polo WhatsApp que lín no pleno da Corporación o día 26 de enero, que sin duda fruta do acoloramento, pois, bueno, pois surxeu, pero entendo que foi un erro e tamén lle pido desculpas. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Pío. Señor González, para non entrar en tal, usted, isto xa comentou a señora portavoz do goberno que xa veu ao pleno no seu evento e tiña o proxecto, diso, cando o pleno veu con proxecto, se non podía vir, e agora, cando se convocou o pleno o mércoles pasado, tuvo tamén a disposición o proxecto para ver quen é, para mirar o erro. O facer a comisión sería por ter unha semana máis tempo, non ten moito sentido tampouco, é un erro aritmétrico aí de que non sumaron unha partida parcial, o sea, que quero dicir que non tal, entonces tampouco nos parece oportuno de ter a xente de Arra esperando hasta o 26 de marzo ao pleno ordinario para aprobar isto, o sea, creo que, oye, hai que facer, ten que vir ao pleno porque é un proxecto que vai ao pleno e punto nada máis, pero vamos a proceder. No tenía por qué ser, o sea, en el pleno extraordinario también se puede hacer una comisión previa, no a esperar al pleno ordinario. Moi ben, muchas gracias, pero resulta que o goberno decide non facela e creo que está no seu dereito e creo que non é, se fora necesario, faríamola. Moitas gracias. Procedemos entón á votación, votos a favor. Vai por unanimidade? Vai por unanimidade. Pois nada, pois moitas gracias a todos e pasamos a... Posta en coñecemento, sí, postas en coñecemento, vamos. Vamos, punto 2. Posta en coñecemento da Corporación da Resolución da Alcaldía de Solitude de Subvencións á Deputación Provincial de Pontevedra ao Aveiro da Plan Concellos 2018-2019. Sí, este punto, el tercero y el cuarto, se cumple con un requisito que pide la Diputación de ir dando cuenta al Pleno específicamente, también se lo cuenta con las resoluciones de cada año, pero específicamente de las resoluciones de subvención dentro de los diversos planes concellos. Bien, entonces o punto 3 é posto en coñecemento da Corporación das Resolucións da Alcaldía de Solitude de Subvencións á Deputación Provincial de Pontevedra ao Aveiro do Plan Concellos 2017. O punto 4 é posta en coñecemento da Corporación da Resolución da Alcaldía de Solicitud de Subvencións á Deputación Provincial de Pontevedra ao Aveiro do Plan Concellos 2016 con cargo aos sobrantes das baixas. E o punto 5 é posta en coñecemento da Corporación do escrito da intervención do 1 de febreiro de 2019, registro de entrada número 2019-00-1203 do 5 de febreiro de 2019, mediante o que se achega informe sobre a execución trimestral dos orzamentos separados relativo ao cuarto trimestre de 2018. Algo que dice aquí? Nada. Punto número 6, posta en coñecemento da Corporación do escrito da intervención de 1 de febreiro de 2019, registro de entrada número 2019-00-2205 do 5 de febreiro de 2019, mediante o que se comunica que con data de 31 de 1 de 2019 se remiteu ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas o informe correspondente ao cuarto trimestre de 2018 de seguimento do plan de axuste. Punto número 7, posta en coñecemento da Corporación do escrito de intervención de 1 de febreiro de 2019, de registro de entrada número 2019-00-1206 do 5 de febreiro de 2019, mediante o que se achega informe sobre o cumprimento dos plazos de pagamento correspondentes ao cuarto trimestre de 2018. E o punto número 8 e último, posta en coñecemento da Corporación do escrito de intervención de 1 de febreiro de 2019, de registro de entrada número 2019-00-1207
do 5 de febreiro de 2019, polo que se indica que con data de 31 de xaneiro de 2019 procedeuse a comunicar ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas o cálculo do período medio de pago a proveedores. E se non haber máis asuntos, algo de nada, levantamos a sesión. Moitas gracias. Marcos.